Este tutorial imos a ver agora as nosas experiencias accedendo desde a páxina web principal. Se prememos enriba das nosas experiencias, vemos as experiencias do Ruta do Viño de Valdeorras. Podemos filtrar por categorías, non? Aventura, cultura, deporte, tecnoloxía, gastronomía, a rúa, ou localidade, non? A rúa, Carballeda de Valdeorras, Larouco, todas estas localidades. Podemos filtrar por eso, entón, pois vemos o que é a Ruta do Viño de Valdeorras, Primavera de Portas Abertas da Ruta do Viño de Valdeorras, Entre Viñas, Festival Entre Covas, que é outro efecto, outro folclore bastante importante, Percorre Valdeorras e Ruta con sabor a viño, Descobre Valdeorras en bicicleta. E se nós prememos nesta, na Ruta Sabor a Viño, pois dásenos a opción da inscrición que pode ser pois 50 euros por persona ou 80 se a partir dos 10 primeiros, e logo pois uns cartos que 140 se son dous.